brindan polos 10 anos de Noite Aberta en Lugo. Un brindis pola nosa abierta. Un centenar de tendas teñiron de rosa as rúas, nunha iniciativa organizada un ano máis pola Asociación de Autónomas de Lugo. É moi importante sempre acercarse aos clientes, en este caso, bueno, pues con unha festa, motivo doble, non? Festivo e o acercamento aos clientes. É a puesta de largo del pequeno comercio, de nuestro comercio, que aporta identidad e que, por supuesto, dinamiza a economía e que dá o talento e o trabajo e a riqueza aquí en nuestro pequeno comercio. Os establecementos lucenses luciron as súas mellores galas nun día no que abriron as súas portas ata as 10 da noite, co fin de publicitarse e darse a coñecer. Notas en as tiendas, notas en as ventas, e se non o notas exactamente ese día, pois igual os días seguintes, porque é unha publicidade moi boa, para que a xente se chegue ás tiendas, vexa o que hai, e o que decimos, igual hoxe pois hai algunha promoción e aproveitas, pero outras veces tamén coñeces os locales, e tamén é moi importante. E por suposto tamén para agradecer o apoio diario do cliente a ese comercio de proximidade. Sí, esa fidelidad que tienen hacia nosotros, nosotros en realidad lo hacemos encantadas, para que vengan o se lo pasen bien y disfruten. Hoy es un día pues para compartir con nuestros clientes, para disfrutar, ofrecemos pequeños descuentos, tenemos un pequeño catering también. Que está gustando mucho. Una paradita dulce que siempre, bueno, alegra una tarde de compras. Una gran festa dentro do comercio, que endulzou unha noite na que houve tempo para acompañar as compras cun aperitivo. Ademais de aproveitar os descontos e promocións. Yo suelo aprovechar siempre este acto, la noche abierta, para venir a tiendas que ya tienes cosas ojeadas y aprovechar ahora a principio de temporada para comprar con ese descuento, el 15, el 20, dependiendo de la tienda. Y la verdad es que está muy bien, es muy interesante. Un día festivo que contou co apoio de Lucía Pérez como madriña da asociación. Por suposto, sempre apoiando o pequeno comercio, que como sempre digo, son os que mantén vivo a cidade, ¿no? A Noite Aberta deulle a benvida ao San Froilán dende a Praza Maior. Ademais, eu viñalle comentando ao meu marido que me parece estupendo encima que o fagan coincidir con San Froilán, porque sempre hai máis xente tamén. E como 10 anos non se cumpren todos os días, un programa atractivo dentro dun ambiente festivo. Agradecemento a fidelidade co sorteo de 2 cheques regalo, dando paso a actuacións de baile e pasarrúas. Sempre procuramos animar bastante as rúas. Este ano, ademais, metemos as actividades infantís, que nos parece moi importante. Empezamos o ano pasado e funcionaron moi ben. E, ademais, pues, vamos a facer a verbena, porque son 10 anos. Eu creo que 10 anos xa merece a pena celebralo. E, entonces, por tanto, vamos a celebralo tanto os comerciantes como os clientes. Unha noite para poñer en valor o pequeno comercio, que viviu o fin de festa na Praza da Soidade, ao ritmo de Lucía Pérez.